Benvidos un venres máis á Senda Cultural. No programa de hoxe atopámonos nas ruínas de San Domingos porque aquí terá lugar mañá o primeiro evento que traemos hoxe á Senda. Unha ruta de arquitectura por Pontevedra e Poio organizada pola Deputación de Pontevedra e pola Real Academia Galega de Belas Artes. Un evento no que descubriredes diferentes espazos da época barroca destes dous concellos. Agora si continuamos coa senda con máis exposicións e achegámonos en primeiro lugar ata o Museo de Pontevedra. No Museo de Pontevedra continúan dispoñibles dúas exposicións. A primeira é a de Debuxantas, unha mostra que recolle as creacións das principais ilustradoras que traballaron para as publicacións Blanco e Negro e ABC. En total, preto de 130 obras de 40 ilustradoras que van dende as pioneiras de finais do século XIX ata as máis modernas da década de 1990. As comisarias da mostra son Marta González Orbegozo e Xosefina Alix. A segunda exposición que está dispoñible no Museo de Pontevedra é a de Leopoldo Nóvoa. Esta mostra naceu con motivo do centenario do nacemento do artista e reúne máis de 50 obras que recollen os diferentes momentos da súa traxectoria creativa. Dende os seus primeiros anos en Uruguai e Argentina, pasando pola súa estadía en París e rematando coa súa etapa na Armenteira. A comisaria desta mostra é Rosario Sarmiento. As dúas exposicións estarán abertas ao público no Museo de Pontevedra ata o 30 de setembro. Do museo pasamos agora ao Pazo da Cultura de Pontevedra. Ata o 27 de setembro estará dispoñible a exposición Morquecho 2000-2020. Unha mostra que ten como fío condutor a querenza deste pintor por plasmar o percorrido ao longo destes últimos 20 anos. Todo a partir das viaxes levadas a cabo por países como Marrocos, Finlandia ou Berlín. Todos os que se acheguen ata este Pazo da Cultura poderán gozar da evolución plástica e cromática de Morquecho a través de 150 pezas. Na Alameda de Pontevedra podedes visitar dúas exposicións. A primeira é Memoria dun confinamento, unha mostra que foi creada con 15 fotografías realizadas por varios veciños e veciñas da cidade durante os meses de confinamento. A segunda mostra titúlase 60 días de alarma e trátase dunha exposición do fotoxornalista Ramón Leiro. En total, 30 fotografías que resumen á perfección como viviron os pontevedreses esta pandemia, dende os sanitarios pasando polos traballadores dos supermercados ata os membros de Protección Civil. No Concello de Poio permanecen abertas dúas exposicións. A primeira podela visitar no Mosteiro. Esta mostra de Diego de Giraldez está formada por 15 cadros e unha escultura. Está baseada na corrente NAS, naturalismo, abstracción e surrealismo. A exposición estará dispoñible ata o 15 de outubro. E ata o 25 de setembro no Centro Cultural Xaime Illa de Raxó podedes gozar da mostra Transitar a Ruína. Unha exposición de Neve Seara inspirada en Bosque Vermello, unha das obras da escritora e poeta de Combarro, Tamara Andrés. A mostra inaugurouse con motivo do 10º aniversario deste centro cultural. Achegámonos agora ata Cambados. No Pazo de Torrado permanece aberta a Mostra Foz, unha exposición de Santiago Idáñez na que o pintor andaluz escolleu obras de diferentes temáticas e etapas. Un rostro humano, paisaxes, animais e incluso unha montaxe con caixiñas recicladas coas que Idáñez pretende abrir unha ponte entre o norte e o sur de Europa. A exposición estará dispoñible ata o 20 de setembro. Tamén en Cambados podedes visitar esta mostra de Manolo Paz. Os mares do mundo presenta un conxunto de 4 bloques coloridos
elaborados con redes rescatadas da reciclase. Podedes gozar desta exposición na Praza de Feciñáns ata o 16 de setembro. Continuamos a senda con máis eventos, entre eles os concertos de SES e Coquemalla ou o Festival Revenidas. Continuamos a senda cun concerto en Cambados. No Parque de Torrado terá lugar mañá sábado ás 9:30 da noite a actuación de Take It Easy. Nothing but a fool's game, standing in the cold rain, feeling like a clown. En Ribeira haberá esta fin de semana dúas actuacións. A primeira terá lugar mañá sábado na Praza de Porta, co evento Os Contos de Pablísimo. A cita será ás 7 da tarde. E tamén mañá sábado ás 10:15 da noite, no Paseo de Malecón, celebrarase o concerto de Galaecia Small Band. Achegámonos agora ata Boiro. Ali haberá esta fin de semana dous concertos. Ao escenario subirase mañá sábado a cantante SES. A actuación terá lugar na Praza do Centro Social ás 9 da noite. A entrada é de balde, pero con previa reserva en reservacultura@boiro.gal. E por outra banda, o domingo ás 8 da tarde, a Praza Boqueira da Negral acollerá o concerto de Coquemalla. Nesta ocasión, a entrada ten un custe de 25 euros e podedela mercar en www.apousada.eu. Deberíamos estar unidos, como jamás conocimos nuestra unión. Paremos el motor, escuchando el latido interior, el que nos dice la verdad, a quién creer, de quién dudar, a quién tocar, a quién amar, con calma. Continuamos a senda con máis música co Festival Revenidas en Conserva. Tras actuacións de grupos como De Vacas ou SES, mañá subiránse ao escenario Kiko Cadaval, Monoulius Dop, o Mago Paco e Gramola. Xa pola noite será a quenda de Daqui da Ría e Ortiga. O domingo continúa o festival coa gala de Circo Revenidas, coa gala Revenidas Festivala e pola noite coa actuación de Perseguidor. Unha edición moi diferente pola crise do coronavirus e que terá lugar en Vilaxoán. Rematamos a senda con cine, máis concretamente cunha mostra euroárabe enmarcada no programa cultural Amal en Ruta. Mañá sábado en Pontevedra proxectarase a película Cafarnaum, de Nadine Lavaki. Unha película onde Zain, un neno de 12 anos, sobrevive aos perigos das rúas da cidade grazas ao seu enseño. A cita será ás 9 da noite no Teatro Principal. Zayn. Ata aquí a senda cultural. Nos volveremos o próximo venres á mesma hora con máis eventos e con máis cultura. Ata logo!